A intelixencia artificial estaba a revolucionar todo, tamén o Programa Integrado de Emprego da Mancomunidade do Salnés. O organismo comarcal incorporou esta ferramenta ao seu obradoiro de manexo de drons. Isto permite a estas aeronaves non tripuladas, por exemplo, analizar o entorno, poñer en marcha rutas alternativas en tempo real, improvisar tomas de decisións ou realizar tarefas do xeito máis eficiente posible. O último grito que hai agora en drones é a aplicación da inteligencia artificial. Entonces, as demostracións que fixemos afora, primeiro era reconocimiento dun individuo e seguimiento, creando trayectos alternativos en caso de aparecer obstáculos. Este segundo exemplo que vimos aquí, basándonos na mesma tecnoloxía, é programación de outro tipo de trayectos para temas industriales. Esta mañá puxeron como exemplo a vixilancia de bateas na Ría de Arousa, aínda que tamén se podría aplicar, por exemplo, a servizos de mantemento de parques eólicos. Calquera instalación que podamos traquear, despois a aplicación de inteligencia artificial nos dá xogo para 1000 cousas distintas, na que non teñen, por exemplo, que un humano correr riesgos de estar en unha embarcación con mal tempo, subir a un muiño con moito vento. Ese tipo de traballos se poden facer por control remoto, desde unha oficina, desde unha fábrica, desde un domicilio, desde outro país. Nos dá moitas ventaxas. Neste obradoiro da Mancomunidade están a formarse 16 persoas. É unha forma de abrir camiños novos, porque aquí estamos falando xa de un futuro que é presente, que vai a un ritmo moi rápido, e por unha parte estamos formando alumnos en campos que están aínda casi por descubrir, e por outra tamén colaborando con empresas que xurden aquí na nosa comarca. Durante os meses de novembro e decembro, a Mancomunidade organizou un total de 9 accións formativas no marco do seu Programa Integrado de Emprego.